Co Loureiro de Ouro, o Concello de Pontevedra recoñeceu a Moureira o seu papel fundamental na historia da cidade. O barrio convértese así no primeiro gañador deste premio gastronómico. O Gremio de Mareantes, que van a recibir por ser depositarios desa tradición mariñeira da cidade e de mantela viva o Premio Loureiro de Ouro. O Gremio de Mareantes foi o encargado de recoller este galardón. A entidade leva séculos traballando para salvagardar a identidade da Moureira, motor do crecemento da cidade. Hoy día el barrio de Namunino no tiene nada que ver con lo que fue, pero aún conserva algunas casas y calles que mantienen el espíritu marinero que nos recuerda el lejano pasado, de lo cual nosotros nos encargamos de mantener viva esa tradición de tradiciones tanto laborales como ideales. Seguimos manteniendo incluso estamos metidos en el mundo del mar de una forma más oficial. Este premio nace baixo o paraugas do Pontevedra Capital Gastro, iniciativa que engloba outras actividades, entre elas a Batalla das Cunchas, que se celebrará o vindeiro 30 de xuño na Alameda. Finalmente, o cociñeiro David e Jorge Robin Food non poderá exercer de mestre de cerimonias como estaba previsto. No seu lugar, o encargado será Carlos Maldonado, un estrela Michelin saído do concurso Masterchef.